O funcionamento da cámara é similar ao de outras cámaras que temos na cidade, detecta por matrícula quen accede e quen non accede. Os veciños que teñen tanto tarxeta de residente como de paso e parada, vehículos oficiais, bombeiros, ambulancias, taxis, etc., estarán todos metidos nunha base de datos e detectará automáticamente quen incumpre esa normativa e terá a súa sanción correspondente. A mí me parece moi ben que se controle un pisco para que realmente sea peatonal de verdade, non? Ou al menos que podan utilizarse con un sentido racional sin molestar uns a outros. Dá-me igual, coche non teño, pero bueno, que pasen algúns coches que o necesiten, pois me parece ben. Home, eu penso que se poñen as normas, se quere restringir o tráfico, algo habrá que facer, non? E outro remedio parece que non se ve. De fiarse non dá moito resultado, non vas poñer alguén por aí que faga unha selección dos que poden pasar ou non. Hombre, se está prohibido, pois, que hai unhas normas e eso. Desde logo, a Rua de San Pedro sen coche está moi ben para camiñar,